O Fogar das Donas é a única empresa dedicada ao catering da cidade de Lugo. Nela traballan 5 socias que un bo día decidiron abandonar a súa situación de paradas e montar o seu propio negocio. Isto comenzou a través dunhas xornadas da CEL. Entón fixeron un estudio de detalle e como en Lugo non había nada de catering para servir así aos colegios, porque viña unha compañía da Coruña, entonces fixeron un estudio e resultou que era factible. Entonces a Xunta pois tamén nos axudaron para empezar a comenzar a funcionar, porque nos deron unha subvención. Nos somos 5 chicas que estábamos no paro, entón decidimos arriesgarnos a funcionar. A fórmula que elixiron para montar a súa pequena empresa foi a cooperativa, unha das fórmulas que contribúen na nosa comunidade ao crecemento do emprego. A unión de esforzos, a achega de capital conxunto e que cada socio teña voz e voto son algunhas das características que levaron a estas mulleres a decantarse por unha cooperativa e non por unha sociedade mercantil. É unha boa forma, por así decirlo, de estar, sí, colaboramos todas xuntas, faise todas xuntas, que non é dicir unha fai unha cousa, outra, non. Procuramos cada unha de nós pasar sempre polas mismas, facer as mismas cousas, levar os repartos, facer a cociña, organizar presupuestos, facer os servicios de comidas, atender os rapaces, procuramos distribuirnos. Cousa que, por exemplo, ao mellor nunha asociación tens que basarte máis nunha... E como somos poucas, entendémonos ben, pois témolo máis familiar. Os colexios da cidade de Lugo son os seus principais clientes. Serven comida cada día para un total de 220 alumnos de entre 4 anos e 18. Os menús varíanse de xeito mensual. Ademais de cociñar os pratos, a cooperativa encárgase do seu transporte e tamén de servir a comida. Os menús dos colexios en concreto, dependendo da idade dos cativos, así se elaboran os menús. Non todos os cativos son de diferentes edades e requiren uns máis que outros as calorías. Entonces vas compaxinando unha cousa ca outra. Tens de que meter, por exemplo, un día a semana carne, outro día legumes, outro día verduras, outro día metes de carne e outro día un pouco do que a eles lles gusta. Ademais, esta cooperativa traballa na organización de festas durante a fin de semana. Os pratos do catering son tamén fiéis á súa filosofía de empresa, que a comida sexa copiosa, pero sobre todo de calidade. Os fines de semana dedicámonos máis a cociña máis elaborada. Máis presentación, máis elaboración, investigación, por así decirlo, preparar platos, saber o que sale, probar, se sale ben pa diante ben, se non, pois, volver a modificar, buscar onde está o fallo. Organización de festas, de catering, servicio de levar comidas pa xente, por exemplo, que se quere dedicar exclusivamente á súa familia, nos facemos o servicio ese de... Ao mismo que tamén hai unha carta, o que pasa que non toda a carta se pode elaborar, porque non collería. Entonces, a xente vai pedindo por encargo, polo xeral. A xente está moi habituada aos platos moi elaborados, por exemplo, non moi elaborados, senón que veñen xa preelaborados. Por exemplo, as pizzas, hai paellas ahora congeladas, hai todo o que poidas imaginar a cociña tal vez. Entonces, para que se vexan que se vai facendo no mismo día, ao momento, a elaboración é xusto cando o cliente o require. Non podes decir, está elaborado dai tempo e congelado. Non, porque sabes que polo general, os fines de semana, como che dixen, faise sobre encargo, entonces a xente sempre leva a comida po momento. O Fogar das Donas forma parte deste tanto por cento de cooperativas de traballo asociado que hai en Galicia. O risco que asumiron a hora de montar un negocio novidoso tradúcese agora nuns bons resultados, que fan que a cooperativa marche cada día mellor.